Bon día a todos e todas. Agradecer a vosa presenza para dar cobertura a este acto informativo. O meu nome é Xoan Pérez, e falo en nome do colectivo de 9 independentistas galegos e galegas que temos nestes momentos aberto un proceso na Audiencia Nacional. Por unha parte, como xa é sabido, este proceso represivo derivou na ilegalización dunha organización política independentista, Causa Galiza, e no procesamento de 9 dos seus militantes e das súas militantes por suposta integración en banda armada e enaltecimento do terrorismo. Acompáñanos nesta conferencia de imprensa parte dos militantes e das militantes de Causa Galiza en distintas comarcas do país, e ben, a función desta comparecencia mediática é tripla. Por unha parte, informarmos das novidades informativas que se produciron no sumario nas últimas semanas. En segundo lugar, dar conta da valorización política que facemos destas mudanzas que se producen no proceso represivo. E, por último, informar tamén das proxeccións de futuro que se fan por parte de Causa Galiza en términos de reconstrucción nestes momentos do proxecto político do independentismo neste país. A respecto do primeiro punto, en primeiro lugar, o pasado 14 de decembro, o xuíz da Audiencia Nacional do Tribunal de Excepción Audiencia Nacional Eloi Velasco emitiu un auto polo que decreta o retorno á legalidade da organización política independentista Causa Galiza. Entendemos que este retorno á legalidade de Causa Galiza é un pao importante para todo o proceso represivo que se iniciou en outubro de 2015, por cuanto deixa sin unha das súas bases fundamentais o sumario e todo o proceso iniciado coa operación da Guardia Civil. Entendemos tamén, sin triunfalismos, que o independentismo nestes momentos gañou un importante pulso político a Audiencia Nacional coa recuperación da legalidade e coa desmontaxe parcial do proceso represivo iniciado, como dicía antes, pola Guardia Civil. En segundo lugar, temos que informar que, paradoxalmente, a Audiencia Nacional mantén o proceso judicial aberto contra os novos militantes, é dicir, decreta a legalidade de Causa Galiza, pero mantén as acusacións que iniciaron todo este proceso, manténnas intactas, por lo tanto, que estamos aínda mergullados e mergulladas nun proceso judicial en Madrid. Con estas dúas razóns, e principalmente pola continuidade do proceso judicial, entendemos que ten absoluta actualidade e necesidade a continuidade da campaña permanente de denuncia que levamos desenvolvendo hai un ano, en primeiro lugar, para reclamar o retorno á legalidade de Causa Galiza e, en segundo lugar, para exixir o arquivo da causa en que estamos inmersos e inmersas. Dentro desta campaña hai varias, ao longo de todo este ano estuveronse desenvolvendo unha serie de iniciativas que foron de movilización, de denuncia, de reunión cos asentes sociais, sindicais e políticos deste país. A día de hoxe hai 80 organizacións, partidos, sindicatos, colectivos feministas, ambientalistas, etc., que denunciaron este proceso político judicial. E, temos en carteira para as próximas semanas unha denuncia contra o Reino de España nas Nacións Unidas diante do Comité de Detencións Arbitrarias para que o mundo coñeza cales son as metodoloxías represivas que o Estado español está aplicando neste momento ao independentismo galego. A parte desta iniciativa, vaise constituir unha plataforma de persoas a título individual de distintos sectores sociais e políticos galegos para denunciar, agora xa non a ilegalización, pero sí a continuidade dun proceso represivo, dun proceso judicial da Audiencia Nacional que pode supor para 9 militantes independentistas galegos e galegas varios anos de prisión. A maiores, convocaremos para o próximo mes de abril unha manifestación nacional apoiada por todos estes asentes. Estamos falando, repito, por volta de 80 colectivos, unha manifestación para exixir o arquivo da causa que continúa aberta na Audiencia Nacional. Por último, Causa Galiza ten en proxecto reiniciar os trámites para
para registrarse como organización política independentista no Rexistro de Organizacións Políticas do Ministerio do Interior e iniciar o proceso de construción dun proxecto político independentista neste país. Estas son as novidades que derivan do último auto de Eloi Velasco. A respecto da valoración que facemos desta nova situación, queríamos asinalar os seguintes puntos. Primeiro, entendemos que en parte a mudanza que se está producindo no proceso judicial é fruto, de alguna maneira, da campaña permanente de denuncia do proceso político, das extremas medidas de represión que o réxime español está adoptando contra o independentismo galego e do amplo abano de solidaridades que se colleitaron nos últimos meses. Tamén, de algún modo, do feito de que o independentismo, a militancia independentista, conseguiu nestes momentos dar a volta ao proceso represivo, dar a volta ao discurso da Guardia Civil e do Estado español e crear detrás desta operación unha denuncia importante que reúne, pois, como decía, un amplo abano social e político. En segundo lugar, a recuperación do estatus legal de organización política legal de Causa Galiza entendemos que desmonta parcialmente o discurso lanzado pola Guardia Civil e pola Audiencia Nacional, segundo o cual Causa Galiza sería o suposto brazo político dunha organización ilegal. O proceso, neste momento, non sabemos cal pode ser a súa evolución futura. Existen dúas posibilidades, basicamente. Unha, que estemos diante dunha deconstrucción da montaxe policial e judicial que sería por fases, é dicir, a día de hoxe, o que cae unha peza fundamental de todo este proceso, que é dicir, que era a existencia dunha organización ilegal, e entendemos que, en consecuencia, a Audiencia Nacional debería asumir o arquivo da causa que ten aberta contra 9 independentistas galegos neste momento. Queremos destacar tamén que a día de hoxe, con un auto da Audiencia Nacional nas nosas mãos que decreta o retorno á legalidade de Causa Galiza, todas as acusacións que se lanzaron prácticamente pola totalidade das empresas mediáticas deste país e polo propio delegado do Goberno de España na Galiza, señor Santiago Villanueva, todo este discurso de criminalización, de existencia dun brazo político, dunha organización ilegal e demais, queda absolutamente desmontado. Queremos recordar, a día de hoxe, 14 meses despois, que no seu día a audiencia a estas entidades, medios de comunicación, autoridades españolas, reproduciron sen ningún tipo de pudor a nota do Ministerio de Interior que acusaba esta organización de ser unha organización ilegal e que acusaba os seus militantes, que teñen unha militancia pública absolutamente visible e contrastable, acusábanos de actividades ilegais, non? Por último, entendemos que hai un dado importante respecto do contexto político en que estamos. O Estado español ten actualmente unha crise grave do seu modelo territorial, da súa arquitectura de Estado criada a partir dos pactos de 1978, e ante esta crise do seu modelo territorial o que está optando non é polo diálogo político, pola solución política, senón exclusivamente pola vía represiva. Isto estáse producindo nestes momentos en Cataluña, coa judicialización da política catalá, coa apertura de procesos contra dirixentes independentistas cataláns, coas solicitudes por parte do Ministerio de Interior para que a Fiscalía actúe de facto contra cargos políticos, contra militantes e demais. En Euskal Herria mantéñense os niveis de represión dos últimos 20 anos intactos, absolutamente, cando é evidente para todos e para todas que existen unhas mudanzas de calado no que é o escenario político vasco. Tamén nesta situación o Estado español aposta exclusivamente pola vía represiva e négase rotundamente a valorizar, a entrar na problemática política deste conflito. Na Galiza, nunhas dimensións completamente diferentes, está claro que tamén a estrategia por parte do Estado é a represión. A Operación Jaro non foi máis que un golpe policial e judicial contra unha organización política que pretende intervir dentro da legalidade,
e unha tentativa de extender na militancia independentista un estado de terror, de pánico, a acción policial e judicial. Esta situación de agudización da estrategia represiva do Estado entendemos que ten unhas motivacións últimas. Se analizamos as propias prospeccións sociolóxicas do CIS, vemos que existe unha tendencia de fondo cara ao aumento da conciencia nacional galega e cara de aumento da consciencia independentista que se manifesta, por exemplo, en dados como os seguintes. Hoxe, en día, 20% da sociedade galega se autoproclama nacionalista, existe por volta de 9% desta sociedade que entende que a necesidade dun Estado galego independente, e existe tamén unha tendencia de fondo nos sectores máis xóvenes da sociedade que se manifesta en que hoxe por volta do 39% da sociedade galega menor de 35 anos considera que o recoñecimento e o exercicio do dereito de autodeterminación da Galiza é unha necesidade insolvallable. Entón, a vista desta situación, entendemos que o Estado español, como ten feito noutras ocasións, está actuando preventivamente a base de golpes represivos, de criminalizar o nacionalismo, de criminalizar o independentismo e de manternos como independentistas nunha situación residual e de marginalidade a conta da vía represiva. En terceiro lugar, queríamos tamén informar de cales son as proxeccións a futuro, a curto ou medio prazo, por parte de Causa Galiza. En primeiro lugar, entendemos que o independentismo galego sae fortalecido desta operación policial e judicial. Isto por varios motivos. En primeiro lugar, conseguiuse desvelar diante de importantes sectores sociais e políticos a auténtica natureza antidemocrática do réxime español de 1978. Hoxe é unha evidencia para importantes sectores da sociedade galega que a operación chamada Operación Jaro non foi máis que unha montaxe político-judicial para afogar unha opción política que ten este país a marxe da súa dimensión cuantitativa. En segundo lugar, consideramos un dado moito importante o facto de que, como dicía antes, importantes sectores sociais e políticos da Galiza recoñecesen na Operación Jaro unha montaxe política para desarticular unha organización, para manter na marginalidade unha opción estratégica para este país e para estender un estado de terror na militancia independentista. E por último, queremos manifestar con moita satisfacción que o independentismo nestes momentos demostrou que foi capaz de aguantar o tirón represivo da Guardia Civil e da Audiencia Nacional e que se pon mans a obra para reconstruir un proxecto político que reivindique a independencia nacional do noso país. En segundo lugar, como comentaba antes, Causa Galiza vai reiniciar os trámites para se registrar como organización política legal no registro de organizacións do Ministerio do Interior e vamos iniciar os pasos en comunicación intentaremos con todos os sectores independentistas deste país que creen, que acreditan na necesidade dun proxecto político para reconstruir ese proxecto e poder continuar traballando na legalidade en favor da independencia nacional, da construción dun Estado propio. Por último, queríamos destacar tamén a importancia que ten a existencia dun proxecto político independentista neste país. Quero remitirme agora a dous factos que son recentes, que apareceron en todos os medios de comunicación, como é a situación que se cría por volta da reclamación por parte do Parlamento Galego da transferencia da autopista do Atlántico e a noticia tamén recente sobre a reclamación da cuota de Sardiña por parte da Administración Autonómica en Madrid. Creemos que son dous casos que evidencian cales son as consecuencias de empobrecimento, de deterioro social e de desarticulación social que supón a dependencia. A respecto do tema da autopista do Atlántico, mentre os galegos temos que seguir pagando o resgate das autopistas madrileñas, vemos que a reclamación do noso Parlamento Autonómico para que a autoestrada do Atlántico sexa transferida á comunidade autónoma encontra
as portas pechadas no Parlamento, no Estado español. Isto, de alguma maneira, evidencia a absoluta carencia de poder político por parte das institucións autonómicas, é dicir, temos un teatrillo de autogoberno, non existe autogoberno real, o suposto, o imaginario goberno galego carece de competencias incluso para xestionar autoestradas ou vías interiores e outro tipo de infraestructuras. Outro caso recente que demostra as consecuencias da dependencia é que as autoridades autonómicas teñan que estar reclamando a día de hoxe en Madrid o incremento da cuota de sardiña porque é insuficiente para as necesidades de pesca que existen na Galiza. A maiores existe, entendemos, un contexto especial, poderíase dicir que histórico, en que o Estado español está inmerso nunha crise importante do modelo territorial, do seu modelo productivo, nunha crise de legitimidade e, bueno, parece evidente hoxe en día a ollos de todo o mundo que se vai dar nos próximos meses, nos próximos anos, un proceso de reforma constitucional e de reorganización da estrutura territorial do Estado español. Entendemos que frente a esta situación non caben políticas de maquillaxe, de reformar o modelo autonómico e que é necesario dar pasos coa capacidade que existe en cada momento de cara á recuperación da soberanía nacional e a constitución dun Estado propio. Nese marco, un proxecto independentista parecenos que é unha necesidade fundamental. E por último, consideramos tamén moi importante que nun contexto europeo en que distintas nacións están dando pasos en firme cara á independencia nacional no noso país, xa digo, cos seus propios ritmos, coa nosa específica correlación de forzas, pois tamén se comecen a dar pasos neste sentido e, bueno, de algún modo isto tamén é un indicativo da necesidade do proxecto político independentista. Este é o contido básico da nosa comparecencia mediática. Si hai algún tipo de preguntas ou cuestións que queramos esclarecer, estamos aquí a vosa disposición. Eu queria preguntar, se non me lembro mal, presentarades a través do bloque unha pregunta á Comisión Europea para que se posicionara sobre o proceso. Que de resposta deste... Ben, a través da coalición Os Povos Deciden, composta por BNG, EH Bildu e outras organizacións a nivel estatal, introduciuse unha pregunta no Parlamento Europeo. A interrogante era se a Comisión Europea era consciente do proceso represivo que está aberto nestes momentos contra o independentismo galego na Audiencia Nacional, non? A resposta da Comisión Europea foi inhibirse completamente do caso, dicer que é un asunto interno das autoridades españolas. De algún modo entendemos que a Comisión Europea, por inacción, está de algún modo a apoiar este proceso. A maiores existe tamén por parte reunimos o pasado 20 de outubro co Bloque Nacionalista Galego para que a operación represiva iniciada pola Guardia Civil tivese repercusión nas institucións autonómicas. Está en marcha a presentación dunha proposición non de lei. Inicialmente, esa proposición non de lei o que pretendía denunciar a ilegalización e o proceso judicial aberto contra as 9 militantes. E, a día de hoxe, esta iniciativa limitarase exclusivamente a parte do proceso represivo que continúa en pé. Non sei se hai máis preguntas.
simplemente dicer que nas próximas semanas e nos próximos meses, por parte do colectivo de independentistas investigados e investigadas na Operación Jaro, vamos seguir co ritmo que viñamos desenvolvendo de traballo, manter a denuncia dentro do país da operación represiva, manter a denuncia e aumentar a denuncia a nivel internacional, en parlamentos, en institucións, en outros parlamentos autonómicos, e dar a coñecer pois o que informativamente se está tratando de velar a nivel estatal e a nivel internacional da existencia desta estrategia represiva contra o nacionalismo e contra o independentismo galego, ¿no? En concreto, quería repetir que vamos denunciar o Reino de España diante da Organización de Nacións Unidas. Existe unha comisión de detencións arbitrarias e a ONU vai saber de cales son as formas de actuación que utiliza este réxime que tanto se atreve a criticar a Venezuela, a Cuba e a outros países, e que aquí mesmo sobre o terreno pois incumple os mínimos elementos que debe ter calquera marco de liberdade democrática real, ¿no? A maiores, o que comentábamos antes tamén, unha iniciativa asinada por centos de persoas que exixirán o arquivo da causa judicial, a publicación dun manifesto internacional que tamén vai ser asinado por partidos, organizacións políticas e sindicatos de todo o mundo, e logo continuaremos coa campaña de denuncia e de socialización do que implica este proceso represivo e de alguna maneira tratando de desvelar o que dicimos no principio, a natureza antidemocrática deste réxime pactado en 1978 e que a día de hoxe o único que ten que ofrecer o pobo galego é miseria e represión. Se non hai máis preguntas, damos por concluída a comparecencia. Muchas gracias por asistir.